O BNG de Vilagarcía presenta as mulleres que formarán parte da candidatura liderada por Xavier Rodríguez. Na lista destaca o regreso á primeira liña de Rosa Buín, que partirá como número 2. A formación nacionalista contará no seu equipo con María Eulalia González, Rocío Méndez, Hortensia Rodríguez e Loaira Sánchez. As candidatas preséntanse denunciando as diferencias no eido laboral que supoñen un prexuízo para as mulleres. Ca subida dos precios, ahora mesmo hai 8.000 mulleres que non chegan ao final de mes en Galiza. Por lo tanto, a crise, como digo, a crise económica que se está a sofrer, outra vez máis somos as mulleres que temos que pagar esas consecuencias. Somos as mulleres as que soportamos máis paro, máis temporalidade, máis precariedade. A precariedade feminina ahora mesmo está nun 77%. Eso significa que son 5,5 puntos superiores á masculina. Eso vimos denunciando desde sempre, pero con esta crise se está acrecentando moito máis, non? Contra estas problemáticas, dende o BNG solicitan aos concellos máis implicación para crear e impulsar plans de igualdade e infraestructuras que velen polos empregos das mulleres. Desde o concello, que hai que facer? Volver a recuperar os servicios públicos. Máis creación de garderías, máis creación de centros de días, e incluso pulsar comedores escolares dentro do que é o ámbito escolar, e dai con horarios, evidentemente, con horarios que sexan adecuados cos horarios das traballadoras para que isto se leve a cabo. Evidentemente, eso serían políticas que desde o Concello se poden impulsar. Ao marxe do que aconteza nas eleccións, o BNG levará ao vindeiro pleno de Vilagarcía unha moción para solicitar o cambio de nome da rúa Conde Vallellano por 8 de marzo, cumprindo así tamén coa Lei de Memoria Histórica. Porque nós entendemos que 8 de marzo, sabedes que fai máis de 100 anos, que se está celebrando esta data. Pensamos que as mulleres que incluso deixaron a vida nas loitas que leva o feminismo adiante, pensamos que ten que ter un recoñecemento. A formación nacionalista agarda o apoio de todos os partidos a esta moción. Tamén solicita o apoio da cidadanía para acudir ás manifestacións do 8 de marzo.